Imos ca información deportiva. O xuvenil do Porto Apostoli venceu pola mínima a El Pozo Murcia e estará na fase final do Campeonato de España Sub-19. Os noieses impuxéronse nun duelo de intercambios por 7-6. Esta fin de semana, o xuvenil do Noia Porto Apostoli disputou os oitavos de final do Campeonato de España Sub-19 de clubs e un ano máis conseguiu clasificarse para a fase final logo de impoñerse nun gran partido al Pozo Murcia. Os brancos terminaron mandando nun encontro cheo de alternativas, intercambios e goles para selar a súa clasificación ao gañar por 7-6. A emoción estivo presente dentro a subio inicial. Koeman adiantou os brancos aos 2 minutos de xogo, pero a alegría local foi efémera xa que el Pozo deulle a volta ao marcador e colocouse con 2 tantos de vantaxe no minuto 6. Os de Pablo Cardoso reaccionaron e antes do 10 puxeron o empate grazas ao doblete de Oliver Chenel. Pero aos 2 minutos, no 12, os murcianos estaban outra vez por diante co 3-4 e os brancos remaron para recuperar o terreo perdido. Tanto fixeron que ao descanso mandaban novamente no electrónico grazas ao disparo lonxano de Álvaro para levantar o Muris e facer o 5-4. El Pozo saiu mellor na segunda metade e volveu a adiantar o Porto Apostoli con 2 goles seguidos entre o 28 e o 29. Os brancos controlaron as emocións para empatar mediante Iago López e Gavi marcou o tanto decisivo nun lanzamento sen barreira próximo á área. A emoción e a tensión e o ímpeto del Pozo marcaron os minutos finais, pero os murcianos non puideron superar o Porto Apostoli que certificou o seu triunfo e estará en Madrid, onde disputará a fase final do Campeonato de España Sub-19 de clubs. Veránse as caras o Jimbi Cartagena nos cuartos de final o vindeiro 19 de xuño.